O Partido Socialista de Pontevedra critica a escolla da Avenida de Bos Aires como localización para a feira ambulante. Xera un conflicto absolutamente artificial, únicamente explicable, non hai outra razón, únicamente explicable pola tozudez de, alo menos, 3 concelleiros do Goberno Municipal, que son o señor Mosquera, a señora Gulías e a señora Vilaverde, empeñados en contra do criterio de todo o mundo en ubicar a feira na Avenida de Bos Aires nun lugar absolutamente surrealista e inexplicable. Puentes asegura que o informe no que o Goberno local baseou a súa decisión de trasladar este punto ao mercado é político, contradicindo o discurso do Executivo que sempre apuntou a cuestións técnicas. É un informe absolutamente chusco, un informe absolutamente impresentable, un informe que non se pode chamar nin informe e é no único no que se sustenta todo este artificio e toda esta trapallada asinado única e exclusivamente por unha concelleira que é a señora Gulías, a responsable de mercados. Por tanto, non é un informe técnico, é un informe absolutamente político. Ademais da oposición dos vendedores, que insisten en montar os seus postos na Alameda, o voceiro socialista destacou as alteracións no tráfico que provoca a localización da feira neste punto. Ten provocado un colapso e unha retención importante de tráfico nun día non que non o debería haber, como é os sábados ao mediodía, e desde logo a explicación disto non é as protestas que puderan facer os feirantes, porque antes e despois de realizarse esas protestas, o atasco e os problemas de tráfico continúan e se poden percibir claramente. Esta fin de semana mesmamente, máis aló das 2 da tarde, seguía estando a saída e a entrada da cidade con serios problemas. Por todo isto, Puentes exixe ao Goberno local que rectifique e permita que a feira se instale na Alameda, localización que asegura conta co apoio da maioría da poboación e da Corporación Municipal.